Suba ao autobús, a este. Ese autobús, o que lembro que o autobús con menos elementos do mundo e foi o autobús máis visto desta televisión con diferencia. Que di? Espera un pouco, que lle abro. Psss. Ah, carallo, abrín a de atrás, espera. Psss. Psss. Ábreme a porta! Ábreme a porta! Ah. Usted onde vai? Abre a porta! Abre! Vostede onde vai? Onde vos un teu pai, carallo? Oh, carallo, con tal de non pagar. Eu recordo do sketch do autobús, recordo que tanto os que estaban diante como os que formaban parte do autobús, que estaban cheo aos topes, que o pasamos pero moi ben, porque además xogamos moito cos tópicos do autobús e o autobús era un volante, uns asientos, xente e unha barra. E a partir de aí todos os tópicos que se poden dar nun autobús. Carallo, está a tope! Mi madre! É que este é o que ten, como é o último da línea. Non pode ir de pé! Non se pode ir de pé! Non se pode ir de pé! Cantas veces teño que dicir que non se pode ir de pé? Pero está cheo! Está cheo, carallo, se me colle tráfico revéntome. Atenda unha cousa, cando eu lle dixa Guardia Civil, ao chan. Guardia Civil, ao chan. Vale. Vale. Arranque! Espera un momento. Espera un momento. Vamos a ver, fieras. Non quero ver a ninguén coméndome pipas no autobús. Ti non é a primeira vez que me deixas feito un asco, eh? E os de atrás, cuidadito, eh? Os do instituto son de los peores. Cada uno no seu sitio, vale? Vale! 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 Vale o carallo, vemos de ver ao final do viaxe. A ver ao valle! Aí vai, que va puro. Xa. Xa se momento. Me cago na mar. Pero que fas, home? Ten cuidado. Que bruto, chico. Sale pola ventana casi, home. Home. Ducho! Eh? Que fas? É que me entrou a marcha atrás. Reventache mitad da dársena, carallo. Juan Pablo. Dalle pa diante, hostia. Caso que solo sea chopo. Dalle pa diante. Va. Que vai pa atrás. Que vai pa atrás, ya. Vai pa diante. Animal. Oh, menos mal, xa está. Opa! Va. Va, menos mal que Onde va? Onde va? Onde va? Onde va? Das veces que me disfracei, que serían moi difíciles de contar, recordo unha que me disfracei de Tonecho, Tonecho de mí. Esto foi, creo que fora máis coincidindo polo Entroido, me parece, non recordo, pero creo que sí fora no lugar. Pero que fas vestido ca roupa do teu pai? Mamá, pasa de todo, tía. Tonecho, e ti que fas vestido ca roupa de Tucho? Non lle berres ao chaval, Maribán, que xa lle berreu. A miña avoa, a Amadora, bueno, a avoa de Tucho, disfrazámola de... Disfrazou <laughs> meu pai de paleadora, pero a paleadora que era con uns recolledores do lixo e cun casco de obra. Ah, pero que é isto? Maribel! Que? É a paleadora. A paleadora? E que fai así? De momento está facendo as cunetas, cando veña a grava. E nos dou tal ataque de risa a todos, a min, a Roberto, a Gayoso, que fomos incapaces de continuar co sketch durante un par de minutos, polo menos, pero que se me saltaron literalmente as bágoas. Oíste, Gayoso? Dime que digo, Tonecho. O palista máis feo que Dios que o fixo, eh. Boas tardes. Papá, Que, perdón. Pasa de todo, tío, é a boa. Lle faltas a túa avoa, ti, eh? Xa que estamos falando do Luar, que nos disfrazamos de Pimpinela e que <laughs> estaban Pimpinela no programa, precisamente, e non foron moi do agrado da nosa imitación, <laughs> cousa que nos gustou, por suposto. Que pasa, Gayoso? Como? Que? Que pasa? No, nada, problema técnico, esto no pasa nada, que no. No pasa, espera un momento, Amador, espera. Pero sabe que lle digo? Pues, perdón. Dígame, Amadora, sí, perdón. No, Dígolle no, unha cousa. Dígame, dígame. Os Pimpinela están moi cambiados. No, home, claro, sabe o que pasa, sabe o que pasa, Amadora. Sobre todo ela. No. Está chea de operación. Claro, o tempo- Nótaselle ben. O tempo pasa, facémonos máis Sen vellos. embargo, el, mira. Sí, el está moi ben, Joaquín, sí, Mira, Joaquín dá está... gusto velo, eh. Joaquín consérvase ben, Joaquín Quen sí. lle des o meu xenro ter Sí, ese tipazo, sí, eh? a Tonecho. Un Bueno, tipazo. Tonecho completiño tamén, eh. Tonecho completiño. Perdón que a Dá ver. gustiño va. Oye, que? Que? A ver, home, toma, toma. Que pasou? Que pasou? Como que que pasou? Co ben que íamos, tío, pasas de todo, Pero man. Que me dá que rachou a cinta esta. Que rompeu a cinta? Home, logo, claro. Carallo, e agora que facemos? Pois ora sodes capaces de cantar en directo. Oh! Sin playback. Oh! Sin play, en directo. Tocho, Eh. tú acórdaste da canción? De que canción, papá? Espera que pregunto, a ver. Que canción é? A de Pimpinela. A de Pimpinela. Cal vai ser? A de Pimpinela. Tú sabes a letra? A túa parte non, papá. E a miña... Nin idea, tampouco. Gayoso, Que? usted diríalle que malo será. Di, a ver, Que pasa? Gayoso. Que na, era un problema técnico, pero xa está todo solventado. Eh? Está arreglado, que está arreglado. Vostede escoite, escoite. Fai 20 anos e un día que vivo con el. Fai 20 anos e un día que paso moito del. E que teño unha moto con tubo de metraquit. Eso non é suficiente para facerme feliz. Papá, Que tes? Xa non sei que decir. Nin eu. Papá, Que ben. Temblan as perniñas e vou marchar de aquí. Por iso eu voume, non sei se ao monte, pa casa ou dar unha volta. Estente quieto, Tucho, aquí. Papá, creo que se dou conta, temblan as perniñas, tus manos que ya non me desean. Xa mo dixo Maribel. Papá, mátame a perruca, cousa máis horrenda, non aguanto. Oh. Pasa de todo, Tucho, que ti pra eso tes experiencia.